Bos días. Imos comezar co sorteo da fase de inverno junior masculina para o ascenso á Primeira División Junior. Xogarase o venres, sábado e domingo, 29 e 30 de novembro e 1 de decembro, na localidade da Estrada. Vamos a comezar co sorteo. Xogarán dous grupos de 4 equipos. Tentaremos evitar que vayan ao mesmo grupo os equipos da delegación que tiña máis clasificados. Innoval Estudiantes, Maristas Coruña, Campus Xuncas Cambre, Anca Ferrol BBCA, Construcciones José Sá Celtas Foz, Universidade Campus Edo Blanco Amor, Peleteiro, e 6 do Nadal Coia. Comezaremos quitando e cada papeleta que quitemos irá a un grupo. Construcciones Sá Celtas de Foz, grupo A. Universitario Edu, grupo B. Campus Xuncas Cambre, grupo A. 6 do Nadal Coia, grupo B. Anca Ferrol BBCA, grupo A. Maristas Coruña, grupo B. Peleteiro, grupo A. E Innoval Estudiantes, o grupo B.